máis de 1000 tormentas despois, coa pólvora aínda no ar, seguimos tragando pó. O mesmo pó que erguemos cando organizamos a tempestade, brotando de cada un dos nosos corpos que bateu contra o chan, esvaecéndose entre os dedos dos puños que golpean o ceo. Soñamos con asaltalo e sabemos que cantamos pouco se pensamos no silencio que deixou a pólvora. Cunetas, montes de fábricas atravesadas por milleiros de partículas que se colapsan en forma de raios. Homes e mulleres que erguen primaveras das derrotas. Nenas que xogan cos seus avós a vingar a memoria. Multiplicamos o exemplo, continuamos na loita percorrendo cun lume subterráneo, camiño que vai dende Aio ata Ferrol, dende Beirut ata San Andreu.